que soliciten as labores feitas na actividade vais a devolver ou non llas vai a devolver? Pois non o sei. Vale, pois o trasladaremos. Non sei, eu non sei como as van a pedir. Eu tampouco. Por iso digo que non o sei. Non está todo para. Igual, por favor, se non merece a pena, ten razón. A última pregunta miña. É que está a falar. Por favor. Non está todo para. A última pregunta miña vai dirixida ao Sr. Bautista. Na resposta dunha pregunta da supresión dos 4 programas que suspendeu, que non as... teño que dicir que non, que a xente de Dodro non é toda dependente. Por desgracia temos moita, toda non é. Dixo que non lle constaban queixas formales, voulle entrecomillar, efectivamente, como vostede fixo cando dixo, de que alguén se queixara da supresión deses programas. Pero vostede e eu sabemos que sí, e que vostede atendeu a xente. Esta vez non lle vou a preguntar por sei seguro. Vale. E tamén sei o que lle respostou. Vale. Mire, cando me contestou esa pregunta, faloume dun novedoso programa que vai a poñer en marcha agora para as persoas que viven soas. Eu, de verdad, que recoméndolle que se entere da área que leva. En lugar de traer escrito que lle dictan, que se entere. Mire, vostede coñece o programa Conta con Nós, instaurado en Dodro fai moitos anos. Home, acaba nunha interrogación. Non vexo interrogación por ningún lado. Pois entonces vai a ter que ir a unha clase de lengua. Sí. Coñeceo. Sabe que é un programa para persoas soas? Vamos a organizar. Faga vostede as preguntas. Bueno, pois cando se entere vostede pode dicir seguinte pregunta, facémola. Pois eso. Veña, ánimo. Ánimo, que ten que ejercer. Se non vamos a estar así, vai e viene. Veña, que ten que ejercer, ten razón. Por a secretaria que quede claro verle dotadas as preguntas. Claro. A máis mínimo detalle. Me parece ben. A pregunta seguinte, por favor. Sabe que é un programa para persoas que viven soas? Non, pero contesta. Outro que ten que ir a clase de lengua. Vai contestando Sí. pouco a pouco. Sabe? Ben. Seguinte pregunta, por favor. Pensei que miraba para min como... Vale. Mire, o programa que vai a poñer en marcha é para persoas que viven soas. Sí. Que fai? Cambiarlle o nombre? Que fai? Cambiarlle o nome? Sí, diga sí, e acabamos xa, home. Estou? Non, a pregunta fajo eu. El terá que dicir resposta. Mire, voulle contestar dunha vez para non andar con A ver, este home. tipo de monosílabos, a ver se entera. Si me contesta, si me Dixen entero, si non, non. dixen a este pleno que é un programa novidoso. Adiantámonos, tome nota, adiantámonos a algo que seguramente a Xunta está pensando seguramente en algo parecido ao que temos en Dodo, distinto do que acaba de vostede mencionar, que somos coñecedores. E ademais digo outra cousa, é coste cero para os usuarios ou usuarias. É unha cousa que non ten en absoluto nada que ver. Esa é a novidade de estar este goberno a cando estaban vostedes. Alguna pregunta máis? Sí. Mire, e logo si é tan novedoso, pioneiro e que nadie ten, como me di que resulta que o vai poñer en marcha a Xunta? Porque entonces non é tan pioneiro. A ver, nin tan novedoso. Creo que se delatou vos de mismo, pero explíquemo, por favor. Xoan, por favor, contesta. Sí, imos ver. O que vai facer a Xunta nin vostede o sabe siquera. Seguramente. O que eu sei ou non sei, Claro, eu. pero o que facemos en servicios sociais eu creo que algo sei. E o que lle estou dicindo aquí, e que lle dixen xa con anterioridade ao resto da corporación, é que efectivamente novidoso. E vai a ser posto en marcha a partir seguramente de mañán. Foi aprobado en Xunta de Goberno Local e non existe na área na que estamos, nin fora, un programa como este que vai a poñer en marcha. Pareceme moi ben. Sempre cando Alguna pregunta máis? Sí, pareceme moi ben sempre cando repercuta nos veciños e nas sei, é que veciñas. vostede todo acaba- Está-me interrumpindo, señor alcalde, eso non é Non para sei se é todos. unha pregunta ou non, eu estou preguntando Sí, alguna que pregunta sí. máis e sigue falando. No, perdón. Eu non estaba falando, empecé a falar, Eu preguntei alguna... Vale, alguna pregunta máis? Si quere Por facelo favor, máis por pausado. favor, non, sí, todo o tempo, xa sabe que veño cenado para estas cousas.
Home, o sea, cuestión de cada un. Eu non vou a contar se veño cenado ou non, como comprenderá. Vai facer a Aquí non pregunta vai ou non? contar a miña Vai vida facer privada. vai facer a Usted conte o pregunta? que queira, ou a Vai miña facer a non. pregunta ou non? Sí. Mire, se é un programa tan novidoso como vostede dixo, eu de verdad que agradezco en nome de todos os veciños e das veciñas todo o que sea bo para eles, e se non lles costa, millor todavía. Evidentemente, todo o que se poida facer dentro do Concello, benvido sexa. Vale. Pero eu antes pregunteille, porque vostede dixo que era unha cosa novedosa, que non había en ningún lado, que era unha idea maravillosa, e dime, de feito, a Xunta está que a vai a poñer. Bueno, pero vamos a ver, se é novedosa, vostede non pode saber o que vai a poñer a Xunta ou non, ou si eu que non, ni me contestou, ni me acabo de enterar. Igual, home, en este momento, a estas horas, pois hai que ir a cenar, pero non lle entendo a resposta. Se me pode volver a explicar, agradezco yo. Si queres contestar No, outra vez. non me lo vai a decir, xa o sei. A ver, Por favor, público. dixenlle antes que coñecía o programa Conta con Nós, porque é un programa da Xunta feito plico. O que non foi... Como? Vamos a ver. O programa Conta con Nós que é da Xunta, o digo. programa ou Conta con Nós ou outros que vostede agora mesmo mencionou son programas que son feitos públicos, ou están así a xente o coñece. Vale? Ben. O programa que agora Dodro vai a levar adiante é algo para persoas que viven soas, pero o desenvolvemento dese programa, que a Xunta está traballando niso, o desenvolvemento dese programa en Dodro é novidoso. É o que lle podo dicir, non sei se o entendeu ou non, pero é o que lle podo dicir. Vale, que o vai a poñer en marcha en Dodro, entendo. É que como estaba falando non atendía, era por si... Pois si me dá... Pois me alegro moito. Ainda que os homes normalmente non son capaces, pero bueno, que quere que lle diga? As mulleres si, os homes non. É un machista? No, perdona. Vas a ter que ir a unha clase de machismo. Estaba, pero interrompeume. As preguntas non son machistas, isto non é un diálogo. No, pero é que se vostede está falando co seu compañeiro, estamos a mirar por vostede. Pois poden esperar perfectamente, pasamos unha... Bueno, pois nada, non se preocupe. Además, aquí demostramos moita máis educación da que estamos Sí, falando xa o vexo. neste último tempo. Sí. A verdade é que estamos deixando todo, pero bastante claro. Si, xa o vexo. Por favor, vai preguntar algo máis? Pois iba, pero de verdade que se o fai a propósito para desorientar, ao final consigo. Isto non é unha cousa que a xente veña... Para que se olviden as cousas, sí. Claro, non, é que... Isto é unha cousa para vir aquí a interrumpir. Vostede debe ter as cousas máis ou menos preparadas na casa. Sí, claro, é que eu hago os deberes de momento. Vostede... Fa pregunta, por favor. Paso yo turno ao señor, por favor. Mire, No, recupera o turno o voceiro, que era o que tiña que telo nas preguntas, pero vamos a ver. e dicía, no, as A preguntas min podes doume a facer un palabra concelleiro. vostede. Pode facer un Pregunte. Non é- Recupera o turno non é- voceiro. Acaba de dicir vostede fai uns minutos que tiña que cumplir ca legalidade. Pode dicirnos cando foi aprobada a licencia de obra dese auditorio, tendo en conta que transcurridos 2 meses desde a súa solicitude enténdese denegada? Pois vou contestar esa pregunta no seguinte pleno ordinario. Ben. Iso significa que esa obra iniciada en xuño a día de hoxe non ten licencia de obra. Bien, hai moitos expertos en Esa que urbanismo. a pregunta nova... Sí, é un enunciado. Vale. Hai moitos expertos en urbanismo moi interesados en ver o informe xurídico e técnico necesarios para esa licencia de obra. Está a persoa que desempeña o cargo de secretaria e asesora xurídica do Concello ao tanto da situación dese expediente de obra auditorio que está a construir a Comunidade de Montes Baud con Tecova. Contestarei no seguinte pleno ordinario. Ben, que conste en acta que... Vostede non pode decir que consta en actas. Eu podo decir. Bueno, Cualquier vostede concelleiro. dirá... Pode decir. Vostede pode decir o que queira, efectivamente. Pode decir o que queira. efectivamente. No enunciado da pregunta, pode vostede decir o que queira. Que o, Sí, señor. que o alcalde de Odo se nega a decir que si o auditorio ten licencia ou non de obra. Sí. Espera, sí. Espera, que acaba a pregunta, por favor. Tranquilo. Cando ten pensado darlle Concello licencia de obra? Contarei no seguinte pleno ordinario. Eso significa que non ten licencia de obra. Moitas gracias. Algunha pregunta máis? Ou xa dá vostede por finalizada a sesión ou... Vale, non, digo, eso teño que dicilo eu. Mire, algunha pregunta máis? Mire,
Eu xa, se lle parece a secretaria fora de sesión, e rematamos a sesión, e apagamos a... Estou dicindo que se lle parece a secretaria ainda levantei nada. Non sei se afortunada ou desafortunadamente ainda non levantei nada. Vale, entonces vamos a... Vale, bueno, cando a levante xa lle se aviso. Ou non, depende. Depende. Por favor, señora Boga. Mire, por favor, señora Boga. Por favor, señora Boga. Por favor, señora Boga. Mire,